O Concello de Sanxenxo muda o formato da Festa da Raya e crea o Portonovo Gastronómico, un novo festexo que amplía a Festa da Raya incluindo máis produtos. O Portonovo Gastronómico completaránse con actividades de lecer e culturais para que toda a vila goce do evento. O que pretendemos agora con este novo formato é ampliar esa festa. Hai unha demanda que existe que é de ampliar os produtos relacionados do mar dentro da festa. Por iso puxemos unha festa gastronómica o grande, o Portonovo Gastronómico, que pero por suposto incluirá a Festa da Raya. O formato muda, pero a esencia continúa. A Festa da Raya seguirá tendo a súa parte importante dentro do Portonovo Gastronómico e se manterá a tradición da entrega da Raya de Ouro. Vamos a seguir mantendo e potenciando o momento da Raya de Ouro, que é un momento emotivo, especial dentro da programación, que lle damos ese distintivo a unha persona da vila que fixo algo por a vila, que os veciños a apoian e queren dunha maneira especial. Concello e locais hostaleiros toman esta decisión buscando facer máis grande a festa e atraendo a máis persoas. As degustacións mudaránse da Praza de Abastos aos locais hostaleiros e o Concello complementará o Portonovo Gastronómico con actividades musicais e culturais. Estos van ser eles un pouco o que marquen as pautas, pero obviamente a identidade da festa, o que é a parte cultural, a programación e demais, seguirá tamén dentro do Concello, porque tamén buscamos que haya un complemento que faga que as persoas cheguen a Portonovo, disfruten da vila de Portonovo e, por suposto, que leva consigo a vila de Portonovo, a vila mariñeira, que é por excelencia. A festa ampliará a súa oferta, pero todos os produtos provirán do mar e serán de quilómetro cero. Produtos relacionados co mar, esa é a idea original, e onde vamos a poñer eso un pouco, esa vila mariñeira, o que traen os mariñeiros de sempre, o que se moven nas lonxas, na praza, e demais, que o produto por excelencia está en Portonovo e no Concello de Sanxenxo. Hai que ir a mercalo, degustalo e saborealo aquí dentro. Coa coordinación da hostalería, as asociacións culturais da vila e o Concello, o goberno local agarda que este cambio poña a Portonovo como unha vila gastronómica de referencia. Pois iso é o que se espera, buscar un evento na vila de Portonovo que ten as cualidades debido a que é a vila mariñeira, que traballa todo o que é o mundo mar e que ten esa xa tradición e historia da vila de tapeo que invitaba a todo o mundo a acudir, para facer dela a vila gastronómica que precisamos e que pode convertirse, que ten todos os recursos. O Portonovo Gastronómico terá lugar do 15 ao 23 de outubro. A data escollida tamén permitirá ampliar a tempada de verán e dar un impulso aos negocios da vila.